No, no mires ahí. ¿Sabes quién es local? No tiene nombre esto de transmisión. Nada, aquí.
boas tardes e benvidos ao pabillón do Gatañal neste segundo partido da fase de ascenso a División de Honra Prata Femenina, que enfrontará o equipo local Tapería dos Chata e ao conxunto vallisoletano do Cabidel Aula Cultural. Está conmigo Adrián Pumar. Boas tardes, Pumar. Boas tardes, que tal? Bueno, vamos a ver este primeiro partido para estes dous equipos. Falamos de dous equipos que son campións das súas comunidades respectivas. Cangas vence facer un campeonato galego inmaculado, pleno de victorias, e Cabidel tamén unha liga tan exigente como de Castela e León, tamén se proclamación. Sí, unha comunidade cunha tradición de balamán femenino importante. Non olvidemos, non? Un filial dun clube de Liga Iberdrola como é o Aula. Claro, efectivamente, como pasou o ano pasado nesta fase de ascenso, que se levou o ascenso vera a vera, seguro que topamos a un rival moi correoso para as nosas bravas do país. Mentras víamos o primeiro gol das xogadoras de Aula Cultural, coa resposta de Julieta, lanzamento que non foi quen de anotar gol. Xoga Aula. Primeiros minutos, moito ruido no Gatañal, como acostuma neste tipo de eventos. Atención, gol directamente fora, o lanzamento das vallisoletanas. Bueno, comezou o partido intenso, non? Hai un ambiente potente aquí no Gatañal esta tarde. Bueno, veremos como afrontan os equipos, o nivel de exigencia física, non? Que a temperatura é moi alta hoxe no Gatañal e, bueno, penso que vai ser importante controlar iso para o físico. Sí, de feito vemos como son as primeiras malas pasadas para as galegas que perderon o balón. Las xogadoras vallisoletanas con 0-2 no marcador, moi costa arriba estes primeiros minutos para Balomán Cangas. Seguíamos o gol de Natalia Garcés. E nada, volta a empezar para as bravas do país con a validación titular de Laura Barros no extremo esquerdo, Mira Augusto no lateral. Ahora vemos como xoga o balón Nayara, Laura Magdaleno e Julieta aquí no pivote Nayara Pereira. Moi boa xogada ahora de Laura e moi ben defendido por Noelia Paniagua. Ahí vemos unha defensa chafuta, xogan as bravas, busca Iria a penetración, recupera o balón Laura Magdaleno, outra vez balón para Julieta, ataques largos para o conxunto galego, e vai Nayara moi ben xogado, chega o balón a Laura Barros, pasivo, mentras xoga agora o balón para poñer o máis 3, Noelia Paniagua. Bueno, creo que vamos a ver un partido muy igualado, como suele ser jugar este tipo de secciones. No partido de antes ya miramos una superioridad manifiesta de Torrejón, pero Loba subió de no caerse los brazos, no conseguiu achegarse a marcadora en la que non lle foi suficiente. Defensa dura ahora na que se impón Iria Augusto, a Noelia Paniagua, e volta a empezar, vai a sacar a Arriaga. Jimena busca con su extremo con Naira Fin. Intenta el lanzamiento Arriaga, golpe franco a favor de Aula Cultural. Bueno, vemos que a se sigue entrando no pabillón do Gatañal, como dicías ti, moitísimo calor estas tardes sobre de Cangas, e seguro que pode pasar factura mentre vemos o blocaje defensivo de Nayara. Subo balón rápido Iria Augusto, vai a buscar a penetración, pinta de brazo, lanzamento de Iria, parada de Alba Badas, moi boa parada ahora de Alba Badas, que viña con moita forza Iria, foi que de atallarse o disparo. Sí, está Cangas un pouco nervioso, creo, non? Primeiro partido dunha fase de ascenso, sempre leva un ratiño a sentarse no encontro que ter confianza, non? Penso que defensa o equipo irá entrando en xogo e bueno, por aí irá cambiando un pouco, non, o partido. Veremos o que acontece. Lanzamento de 7 metros, o lanzamento de Arriaga, que está facendo, de Jimena Arriaga, que está facendo moi bo traballo nos 6 metros a pivote do Aula Cultural. Mientras vemos que vai a lanzar Natalia Garcés os 7 metros fronte a Irene Ríos, Natalia Garcés, gol de Garcés,
0-3 nestos primeiros 4 minutos, case 5 da primeira metade. Aula empeza moi forte, veremos agora que vai a costar o maior entrar o partido ás bravas, non, Cubano? Sí, bueno, a ver, non están xogando mal, non? Penso que a diferencia no marcador foron os lanzamentos de cara a portería e, bueno, teñen que ter paciencia que queda moitísimo todavía. Efectivamente, mientras vemos esa perda de balón de Laura Magdaleno, recuperación, moi boa recuperación de Laura, que de calma as súas compañeiras, e, bueno, hai que ter paciencia, ¿no? Elaborar os ataques. Temos unha defensa tamén con centímetros, ¿no? de Aula, xente tamén que máis experimentada, que igual ese un dos debes que soe ter o equipo galego, o equipo de Cangas. Sí, bueno, sobre todo tamén a ver como está o equipo a nivel físico, non? Non hai que lembrar que moitas destas rapazas que están na pista hoxe son de idade juvenil, que veñen de xogar a fin de semana pasada un top 8 de Campeonato de España, non? Bueno, moita carga nas pernas acumulada en moi pouco tempo. Bueno, aí por aí vai haber tamén moito de saber gestionar os minutos, de rotar a xente, bueno, de ter paciencia. Sí, precisamente o que estamos vendo, ¿no? Con Dani Malvido, o adestrador, que non está alterado, ni moito menos, está deixando pasar o tempo, mentras vemos a parada de Irene Romero, o lanzamento de Gemila Blanco. Xogan rápido as bravas, balón para Laura Magdaleno. Intenta penetrar, en golpe franco a favor de Tapería dos Chata, e o que tamén podemos ver é que están moi encima de Laura, ¿no? Que de seguro que foi algo que estiveron vendo este tempo, que é unha xogadora nesta categoría que é diferencial. Sí, claro, está claro que a este nivel os dous equipos terán preparado o vídeo, terán o partido moi estudiado e bueno, de momento aguantar, non están saindo as cousas como estaban preparadas, pero nos partidos hai momentos para todos, non? Seguro que chegará o momento bo e hai que ter paciencia agora, saber sufrir. Sí, efectivamente, vemos agora como se empeza a presentar en defensa, erro agora na recepción de Jimena Arriaga, sube rápido Nayara Costa Sobalón, balón para Goretti Carballal. Bueno, vemos tamén, claro, que decíamos antes do calor, seguro que vemos a estructura, Dale está empezando a rotar o equipo porque vai a ser moi importante. Bueno, agora vemos un cambio táctico que fixo Dani, non? Moveu a Laura Magdaleno lateral esquerdo e a Iria Augusto lateral dereito. Veremos como lle funciona este cambio. De momento, parada de novo da porteira vallisolitana e a transición de Aula. Vale, ese pase que non chega a extremo esquerdo Laura Frías, chega de novo a transición de Tapería dos Chata. Elabora Nayara Costas, con calma, marca xogada. Van sacar a pivote, xoga Nayara con Laura Magdaleno, ataca Goretti, Laura que busca o bloqueo exterior, Nay, Uxía que busca circulación, boa defensa de Aula, aínda que os colexiados sinalan falta. Está o ataque de Cangas un pouco espeso. Veremos agora que marca Laura dentro do centro, permuta para que vaya Nay. O ataque de Cangas que está agora mesmo con moitas dificultades, os colexiados que marcan pasivo, van xogar unha batalla para o lanzamento de Laura Magdaleno. O lanzamento mal executado que bloquea a defensa, o rexeito para Nayara e o lanzamento vaise fora. Pois minuto de 9,5 de partido, domina Aula por 3-0, o ataque de Tapería dos Chata que non logra superar a correosa defensa de Aula e Cangas que cambia a defensa 3-3.
Golpe franco sobre Naira Gil. Soga Aula, un golpe franco con extremo desdoblada. Penetración. Golpe franco. Vai poñer o balón en xogo Jimena. Xogando. Desfán Naira Gil. Buscando extremo dereito. E 7 metros por paso longo de Laura Barros. Un pouco dubidosa esa acción, pero para o colexiado foron 7 metros claros. Natalia Garcés o lanzamento. Irene Ríos na portería. Pasivo porque non escoitou o lanzamento, o silbido do árbitro. Pasaron os 3 segundos. Moito ruido no Gatañal. Gol de Laura Madaleno a transición. Xogasa rápido Aula xogando contra Ol. E din os colexiados que hai que repetir o saque porque había xogadoras invadindo o campo contrario. Primeiro gol de Taperilla dos Chata. A ver se serve para sacar os nervos de encima. Ataca Aula contra defensa 3-3. Golpe franco. De novo lanzamento por extremo dereito e parada de Irene Ríos. Parece que a defensa 3-3 que están facendo as canguesas está tendo resultados. E xoga para poñerse a un. Para o ritmo de ataque Goretti, que está xogando de central. Marca xogada. Van sacar a extremo dereito Uxía, que circula. Nayara dentro central. Blocase defensiva e o balón que non entra. Boa parada de Alba na portería de Aula Valladolid. E de novo que xoga para distanciarse de 3 no marcador. Xogan o desdoblamento. A chegada de Natalia, que vai moi forte. Pasos e sale Cangas ao contraataque. Goretti que sube por la línea central. Xoga moi ben para Iria. Superioridade para Uxía. E gol non sen suspense. Gol de Uxía dende o extremo dereito. Cangas que se pon a un. E a xente que comeza a animar con forza. Xogando Aula por medio de Naira Gil. Intentan xogar un pase e va coa súa pivote. Xogan o 2-2, moi ben xogado. E parada de Irene Ríos. Jimena, que intentou unha vaselina dentro 6 metros. Estivo moi atenta Irene para parar. E a transición que rematan golpe franco. Inicia Cangas o ataque, xogando unha circulación de extremo. Situación de 2 de Laura. Goretti en penetración. E boa parada de novo en Alba. Alba está facendo uns moi bons minutos de encontro. Aula que busca o contraataque. E boa defensa aí de Laura Madaleno e de Iria Augusto para pecharse. Golpe franco a favor de Aula. Jimena que vai a poñer o balón en xogo. Veremos si aproveitan esa situación de 2-2, non? Deciden iniciar procedimento. O cruce central de pivote. Moi ben a transformación de Cangas a 5-1. Boa defensa agora. Nestes momentos, nestes minutos está costando máis a Aula atacar a defensa de Cangas. Pasos que sinalan os árbitros. Xoga Cangas para empatar o encontro.
no minuto 15. Xogando Cangas con Laura Madaleno, Goretti e Iria Augusto na primeira liña. Goretti que dirixe o xogo, marca a xogada, xoga Laura Madaleno, encara un para un, moi ben xogado para Goretti, Uxía, o pau. O lanzamento que se vai o pau, o rexeite para Aula, e volta a comezar. Veñen os cambios por parte de Teresa Álvarez, que dá descanso a Jimena e a Natalia. Entran Clara Gutiérrez, xoga Aula. A defensa presionante de Cangas que entorpece o xogo. Naira Gil, de novo os colexiados que sinalan pasos. Sai Cangas a contra, Iria Augusto en carreira, un para un, lanzamento fora. Xoga de novo Aula, que frena un pouco o ritmo do partido e busca iniciar desde un central pivote. Naira Gil para Clara Gutiérrez, de novo Naira, ben a penetración, gol de Aula, e Cangas que saca rápido de centro. Iria Augusto, golpe franco. Xoga Cangas, Iria Augusto para Laura Madaleno. Goretti, Madaleno, Iria, de novo con Madaleno que termina la posición. Madaleno que busca un para un. Naira Gil que aguanta, pero decide o árbitro que en exclusión de 2 minutos por agarrón. Entra Eva no extremo dereito, Cangas que pasa a con Uxía de lateral dereito para xogar esta superioridade. Veremos como xoga Cangas con unha xogadora máis. Iria para Madaleno, Uxía, Madaleno, Nayara que corta e o pase de Iria Augusto mal executado, recupera o balón Aula. Sigue Teresa Álvarez rotando xogadoras, busca pídelles movimento as súas xogadoras contra a defensa aberta e Clara Gutiérrez que pon o quinto gol no marcador para Aula. 2-5 a favor das vallisoletanas. Volve Nayara Costa su campo. Madaleno, Nay, Zoe, gol de Zoe Fervenza desde o extremo esquerdo. Aula que agora xoga con tranquilidade, xa que son unha xogada menos. Teresa Álvarez decide non sacar porteira na excursión, xogar 5 contra 6 e Cangas mantén a súa defensa aberta 3-3. Clara Gutiérrez que inicia, boa defensa por parte de Nayara, perdón, de Iria e de Nerea. Ten o golpe franco Aula. Clara Gutiérrez, lanzamento, gol. Golazo de Clara Gutiérrez. En Cangas que saca rápido. Iria Augusto para Madaleno. En penetración, gol. Gol de Laura Madaleno. Aproveitóuse Cangas de unha xogadora máis no campo para sacar rápido ese control. Iria Augusto que soubo ver moi ben onde estaba a superioridade. Laura Madaleno, lanzamento cómodo en penetración. 4-6, minuto 19 e Aula Valladolid que recupera a todas as xogadoras. A central pide calma, Clara Gutiérrez xogando o balón de novo. Clara Gutiérrez busca su extremo, Uxío que toca
correr. Iria Augusto dentro do centro, Nayara, busca un para un, Uxía, frena o balón, pide calma, e Cangas que realiza os cambios ataque-defensa. Xogar con Cangas, Nayara dentro central, que marca a xogada. Procedura pivote, ven Madaleno a encarar, un para un sobre Naira, leva e gol. Moi fácil esa acción de Laura Madaleno superando a Naira Gil e pongo 5-6 no electrónico. Partido de poucos goles, pero de moita emoción. Xoga Naira coa súa extremo dereita, Ángela, de novo Clara Gutiérrez xogando coa súa central, a defensa aberta de Cangas que incomoda moito o aula. Ataca Clara Gutiérrez, Nayara intenta buscar, parada de Irene Ríos, o balón que sale pola liña de banda. A posesión para Aula Valladolid, que xa vai poñer en xogo Marta Serna. Clara xoga a súa central, de novo Clara Gutiérrez vai buscar o lanzamento, a penetración, o bloqueo exterior na súa pivote, que sabe moi ben, pero en portería de novo Irene Ríos. Cangas que busca correr, sube o balón, Nayara Costas polo centro, encara un para un, dá continuidade moi ben xogada, parada de novo de Alba. Bueno, pues as porteiras que se erixen como as xogadoras do partido, de momento facendo unha actuación moi boas dúas, o lanzamento, Pau. O balón de novo para Cangas, se xoga para empezar o encontro. Despois dese lanzamento de Aula Valladolid, que se chocou coa madeira. Sale ao campo Anastasia Doder no lateral dereito, dando minutos Dani Malvido ás súas xogadoras. Cangas que xoga, fai circular a Zoe, Nayara sobre Anastasia, que encara. Moi boa defensa de Clara Gutiérrez. Golpe franco para Cangas. Como balón quiere en xogo, circula Eva sobre Madaleno. Nayara Costas, que encara, busca o lanzamento, gol. Gol de Nayara Costas. Incorporámonos despois de problemas técnicos, pero bueno, Pumar, sabes eso que son un pouco gafe, ¿no? Conseguiuse remontar. Bueno, está sendo un partido, creo, de moitos nervos, non? Creo que Cangas acertou co cambio defensivo, abrindo esa defensa 3-3, a Aula está lle custando traballo atacala, e por aí meteuse no partido, non? Creo que as dúas porteiras están facendo unha actuación espectacular, e de aí os poucos goles no marcador, pero bueno, partido emocionante. Sempre tan preciso con resumo para os que nos están seguindo dende Cansa e incluso para mí. Vemos como perde balón Cangas, a oportunidade que tivo de poñerse por diante no marcador. Bueno, non sei se me vou a ter que ir de volta porque bueno, non creo, non creo. Ese lanzamento de Victoria Alexia Casado, que se colou 6-7 para o consulto Castelán Leonés. Ahora piques de perder o balón Nayara, pero recuperou moi ben Iria Augusto. Saca Nerea Táboas, volta a empezar para as bravas do país. Bueno, indicativo do calor que fai hoxe, especialmente dentro do pabillón, que os dous entrenadores están rotando moitísimo as súas xogadoras, e despois que, bueno, xa puidemos ver moitas xogadas nas que os balóns parece que esvaran das mans, non? Creo que debido un pouco a todo ese suor e bueno, o calor ambiente que fai hoxe aquí. Sí, notase un pouco, bueno, ahora vemos como Anastasia xoga o balón, pasos, quitaron os colexiados do partido. Mentras ten o balón nas súas mans, dá
momento agora que non puido atallar Irene Ríos. Bueno, é clara a xogadora número 40 de Aula, que dende que entrou o campo está facendo moito dano. Que boa conexión agora, e que bo gol de Victoria Casado no pivote. Moi bo 2 para 2 xogado. Aí vemos agora a Laura, Nayara, Iria Augusto, que intenta penetrar, non atopa a entrada. E Dani Malvido de Balonmán Cangas pide o primeiro tempo morto do encontro. Sí, creo que non lle está gustando nada o ataque do equipo, non? Estou vendo moi espeso, moi parado, as xogadoras con moita dúbida. Penso que teñen que calmar un pouquiño os nervos típicos do primeiro partido dunha fase de ascenso e xogar un pouquiño máis tranquilas, con máis mobilidade de xogadoras e con máis velocidade de balón, sobre todo, non? Porque Aula está facendo unha 6-0 de moitísimo nivel, moi contundente, moi duras, e Cangas necesita máis para poder superar. Vemos agora como Dani está explindo as súas xogadoras. Teresa é máis cauta nas súas indicacións. 2 goles arriba para o equipo visitante cando quedan pouco menos de 5 minutos. A grada que sigue apretando, animando as súas bravas. E a xente que non para de animar, tanto por parte de Cangas como por parte de Aula. Bueno, un ambiente espectacular como sempre no Gatañal. Sí, vemos que quizás está un pouco de factura este día tan caluroso, pero bueno, a xente de Cangas sempre responde, de seguro que seguirá entrando xente ao longo do partido, e por suposto quedan 2 partidos tamén con os capitais para calquera dos equipos. Vai Madaleno, xoga con Goretti, busca Laura, penetración moi ben Anastasia, Iria que intenta penetrar, non é capaz, xoga Goretti, atasque agora para o consulto de Tapería dos Chata, mentre levantan o brazo de pasivo os colisiados. Sí, ves a Cangas un pouco temerosas, non? Parece que lles falta confianza para encarar, e bueno, aí a defensa 6-0 está moi cómoda. Bueno, vemos como Laura sacou o brazo a pasear, unha das grandes armas en dúbida ao lanzamento exterior de Laura Magdalena para o consulto das bravas do país. Agora vemos como sigue presionando con esa defensa moi aberta, esa defensa 3-3 para poñer en apuros o equipo de Aula, un equipo moi novo como Cangas, está acostumbrado a correr e seguro que pode pasar factura do equipo rival. Mientras xoga Gutiérrez, recupera o balón Goretti, golpe Franco e volta o ataque. Aí vai Goretti moi rápido, busca a penetración, non é capaz, sigue Laura, golpe Franco, moi ben a defensa de Clara Gutiérrez. E agora vemos como vai haber outra vez volve ao campo Uxía Fernández, unha das xogadoras tamén un dos nomes propios de seguro en a pesar de ser juvenil deste equipo, un peligro no extremo. O que decíamos, non? Que se están escapando moitos balóns, non sei se é do calor, dos nervios, pero bueno, a intentar recuperar de novo en defensa. Sí, esta defensa 3-3 tamén está dando os seus frutos a Cangas, está provocando moitas perdas de balón, pero Aula está sabendo xogar moi ben estas situacións. Sí, estivo Teresa moi hábil, que cando viu o cambio defensivo de Cangas enseguida moveu xogadoras, sacou xogadoras dun perfil máis dirixido a atacar estas defensas abertas, e bueno, por aí mellorou o xogo do seu equipo, pero bueno, Cangas continúa con súas armas, sobre todo lle está facendo dano correndo, non? Despois Aula nesa defensa posicional está moi ben, moi cómoda. Penso que Cangas ten que intentar correr un pelín máis, e bueno, a ver si collen un poquinho de confianza para encarar algo máis a defensa de Aula.
punto morto de Teresa, que tampouco está moi contenta coa situación de lo que se ve. Escuchamos a la grada como anima o seu arreglo cántico para levantar a estas rapazas. Bueno, penso que é momento de ter calma, non? Cangas está un abaixo no marcador, queda moitísimo partido. Quizáis están xogando demasiado atenazadas, non? En canto solten un poquinho eses nervios e confíen no seu xogo, que saben que o teñen e que teñen calidade de sobra para darlle a volta ao partido, poderán facelo. Que falar de seguro para os equipos, pero mentres busca Aula facer o máis 2 o 7-9 e poñer terra de por medio a esta reacción que tivo Camelia dos Chacha, aínda que non foi quen de igualar o partido, se non foi no 6-6. Xoga Aula, recupera Zoe Fervenza, rápido Cangas arriba, Lidia Augusto, vai Goretti outra vez, moi rápido, Callara que intenta penetrar, golpe franco. O que dicías, non Pumar, unha defensa moi férrea aí, moi ben traballada, que costa moito se non é correndo, superala por parte de Cangas. Sí, ademais, se non me equivoco, moita xogadora deste Aula formaba parte do equipo juvenil que xogou o top 8 fai uns 2 ou 3 anos, xa tiñan un xogo moi basado nesta defensa rocosa, non? Bueno, vemos que é un pouco o espírito de Aula. Sí, iso fai tamén que o equipo de Casa non se atope en o momento. Está costándolle moito o equipo local, e con iso está xogando o consenso de Aula. Gutiérrez, quita de brazos, usa moi ben a Lara, chega o balón do extremo, lanzamento de Marta Serna e gol de Marta. O máis 2 no marcador a falta de 20 segundos. Xoga Cangas, aí vai Augusto intentando penetrar, penetra 7 metros moi ben buscado por parte de Iria e vai avanzar Laura. Laura que vai deixar que se esgote o tempo, vai efectuar un lanzamento a tempo parado. Parada de Alba, que está a facer un partido espectacular. Sí, parece que vai a costar moito
arranca a segunda metade no municipal do Gatañal. 7-9 a favor de Cavi del Aula Cultural. As bravas do país que intentan poñer a un só gol a diferencia e o Aula manter esta distancia. Que te esperas desta segunda parte, Pumar? Bueno, espero, a ver. Bueno, parada de Alba que sigo seu. Aula que corre. Sí, agora foron dobles, saca rápido. Vemos a incorporación de Irene Romero no pivote. Alba Mera tamén na portería. Eiva Igoretti que intenta penetrar. Sogo balón para Mairea, que tamén está disfrutando dos seus primeiros minutos. Bueno, ia decir que espero que pois unha reacción de Cangas, non? Sobre todo porque non estamos vendo tapería dos Chata que nos ten habituados na liga, non? Eu espero que iso, que haga unha reacción, que soen como saben xogar e a partir de aí veremos como vai o partido, non? Aula seguirá na súa liña, defensa rocosa e con Alba en portería. Bueno, vamos a ver que tal vai. Agora vemos ese 7 metros. Non foi 7 metros. Viso colexiado que era unha falta anterior. Golpe franco a favor de dos Chata. Vai Mairea doble, busca Iria Augusto. Aí vai Nayara, xoga moi ben o balón, busca Laura penetración. Unha mágoa que non veu a Uxías, estaba ganada a superioridade. E agora pasos de Nayara. Sigue sin atoparse o equipo Cangues e agora o lanzamento que atallou directamente Alba Mera. Podemos dicir que é a primeira do partido. Para Alba Mera, podemos dicir. Podemos dicir que conta. Irene Romero, Nayara Costas. Vai Laura Magdaleno comandando no centro. Sale Maireo apoyo, non fai falta. Soga Laura Magdaleno, intenta a penetración, sigue. Recuperou o balón Nayara, parecía que iba fora. Iria que intenta penetrar, Soga con Romero, e agora sí consigue rédito Irene Romero, 7 metros, vai lanzar toda unha especialista como é a juvenil Nayara Costas. E Romero non coa súa loita que nos ten habituados. Aí vai, a piques estivo de deter ese balón Alba Badas, pero non, gol de Nayara. 8-9 no marcador, partido de moi poucos goles, ao contrario que no partido anterior. Pero bueno, cada gol vai a ser un tesouro e cada defensa moito máis. Só balón Aula. Moi boa penetración agora de Natalia Garcés. Gol de Natalia. Estes son un pouco os riscos que se corren cando plantexamos unha defensa aberta, non? Como esta. Bueno, creo que está ben asumido por parte de Cangas. Esta defensa 3-3 deulle moitas cousas boas durante a tempada e teñe que seguir confiando nela. Pois veremos como sigue confiando Dani nese esquema. O que ten claro o equipo é que ten que empezar a tirarse máis en ataque, sobre todo con os lanzamentos claros, porque as sensacións parece que fan que sexa un partido cunha distancia maior, pero tan só son 2 goles. Sí, sobre todo a tensión de ser unha fase de ascenso, non? Que ao final esta intensidade, estes nervos fan parecer que o partido é unha loucura, pero Cangas ten que ter paciencia, entender que están 2 abaixo, que queda moitísimo partido e hai que seguir. Momento agora moi frouxo de Iria dentro do lado dereito para o Alba Badas, busca o máis 3 o equipo visitante por mediación de Naira. Moi ben Naira, ahora que golazo de Naira Gil para poñer 8-11 no marcador. Anima o equipo vallisoletano que pide moito máis a seu equipo e a afición de Cangas que tampouco para de bregar. Sí, estou vendo a Cangas un pouco, non sei, atenazado, non? Parece que non son capaces de atacar, falta soltura, falta que o balón colla velocidade. Estamos xogando, na miña opinión, 2 marchas por debaixo do que pode xogar este equipo, non? A ver si cambia un pouco a dinámica, consiguen acelerar o partido
boa conexión aí de Iria con Romero. Como se coñecen Iria Augusto e Irene Romero, que boa definición da pivote Made in Cangas. 9-11 no electrónico. Soga agora Pane Agua, que casi perde o balón, recupera, ten o balón Naira agora. Geneva, que buscaba un para un con Mairea, sigue Mairea, un para un. Que bo pase o pivote agora, e gol do equipo de Aula. Sigue con máis 3, minuto casi 6 desta primeira metade. E vai a probar Dani unha boa solución, creo, non? Está o equipo atascado, non damos atopado solucións e, bueno, a intentar con unha xogadora máis. Moi boa iniciativa de Dani, vai Iria, moi ben Iria, é a primeira, pero para Alba Badas, como está a porteira de Aula, e agora sí que fai o máis 4, máxima renta do partido. Que importante está ser a portería, e se complican as cousas para o Tapería dos Chata neste minuto 6 de partido da segunda metade. Unha mágoa porque estaba moi ben executada esa acción de 7 contra 6, pero Alba, que está facendo un partido boísimo na portería de Aula, non só suma atrás, senón que suma tamén co seu gol, non? Vemos aí a Uxía, gol de Uxía agora. Outra xogadora que con este tipo de defensas vai a ter que entrar máis en acción, e desde logo que é un seguro de vida. Sen dúbida, penso que ten Cangas que apoiarse un pouquiño máis nas súas extremos, comezar a abrir a defensa de Aula. E bueno, ahora Aula parece que lle colleu a dinámica defensa presionante de Dani, está contando os seus ataques por goles. Iso fai que o máis 4 cada vez pese máis, pero con estas bravas teñen demostrado que nunca se rinden, facendo honor o lema do Balomán Cangas. Nerea Taguas, fora da línea 6 metros. Laura Magdaleno con espacio para Nayara. Falta en ataque de Nayara. Aí equivocouse Nai, non? Xa estaba gañada a xogada, tiña espazo para xogar aquí con Laura Barros, unha mágoa, a intentar recuperalo atrás, non queda outra. Pois sí, agora os mellores momentos de Aula. Baixou a defensa Dani porque, como dicíamos, xa estaba contando os seus goles, os seus ataques por goles, e agora vamos a ver aí que lanzamento, moi bo lanzamento de Natalia Garcés, outra das xogadores destacadas de Aula. Máis 5, 10, 15, ponse costa arriba o partido para as bravas. Balón para Uxía de volta, Uxía dentro, Uxía non falla, Uxía Fernández, a zurda de oro desta xeración, que sigue o seu, sendo super efectiva, e un seguro para o seu equipo. Necesitamos agora un par de defensas, non? Intentar axudar aí a Alba, que a defensa este un poquinho máis contundente para intentar recuperar bolas. Irene aí a Senseda Irene, moi boa xogada agora do equipo de Aula, con ese gol de Naira Gil, esa primeira línea que tantos réditos está dando o equipo visitante. Jimena, que puso un bloqueo exterior perfecto para facilitar esa penetración. É un pouco que lle está faltando a Cangas, non? Esa soltura de xogo colectivo en ataque, de ser máis incisivas e buscar eses espazos, a ver se agora con 7 gañan algo de confianza. Aí vai Laura Barros, que non acompaña a sorte, moi ben buscada a xogada de Laura, pero non conseguiu marcar. Bueno, ahora entrada de Anastasia vai lle dar algo de contundencia defensiva a Cangas, a ver si por aí ahora poden recuperar un par de balóns. Bueno, agora que vou un para un aí de Aula para poñer o 17 no seu marcador, 6 arriba para as vallisoletanas, Cangas que ten que reaccionar. Sí, un
capítulo sin dúbida máis complicado do partido, queda todavía moito, pero que falábamos, no? Cangas non termina de atoparse en ataque, e Aula tópase moi cómodo en todas as situacións defensivas que está planteando Dani Malvido. Vemos aí como xoga Laura no lateral esquerdo, lanzamento de Laura, o Pau tampouco están acertadas, no, de cara a portería, non está acompañando a sorte. Sí, está claro que cando che custa atacar o equipo rival está defendendo tan ben como está facendo Aula, as situacións de lanzamento son máis incómodas e iso fai, bueno, que as probabilidades de éxito sean menores, non? Creo que Cangas ten que seguir traballando, hoxe o primeiro día de fase, teñen que ter a mentalidade posta niso, non deixarse ir. Sí, sin dúbida. Vemos aí como hai forte Iria. Non, foi golpe franco, a grada de Cangas sigue animando. Me parece que, bueno, o que dis ti, no, Cangas non ten que deixar de apretar. Esta fase pode dar moitas sorpresas, pero sí que é verdade que empezar con bo pé sempre é moi importante para os seguintes partidos, para a súa confianza. Aí vemos a Nerea Taguas, golpe franco. Xogará Cangas, mantengo 7 para 6, aí vai ir Augusto, intenta penetrar Iria, golpe franco. Moi acertada esa parella de centrais defensivos de Arriaga e de Carmen Esteban, que están sendo moi efectivas, están anulando completamente a primeira línea de Cangas. Aí equivócase Madaleno, non? Xogando con 7 non se poden arriscar eses pases a liña de 6. Teñen que ter paciencia, abrir a defensa, buscar os intervalos e que cheguen o balón ás esquinas. Ahora vemos que ben xogou Iria, Irene Romero que intentou zafarse da súa defensora, pero que estamos dicindo que a defensa central, a parella defensiva de Aula está sendo un auténtico muro para Cangas. E agora perde o balón esa conexión entre Laura e Irene. Moi minutos de sofrer moito para a campería dos Chata. E veremos que alternativas ofrece Dani Malvido, ¿no? con esta situación que estamos a vivir. Sí, todavía queda moito partido, non? Teñen que seguir traballando, acción, buscar un par de accións positivas que as volvan a meter no partido e con cabeza. Pois veremos agora se non se pon máis oito no marcador Aula. Outra vez que está imparable Natalia Garcés. Vaya golazo da xogadora Valle Soletana e agora Laura Barros Guerra. Vaya minutos estamos vivindo de precisións, parece que se anclou ese 11-19 no marcador, 11 goles tan só de Cangas. Pero bueno, está, como dicíamos, non pasando factura estes momentos. Sí, penso que sobre todo a nivel mental, non? Ves o equipo as caras un pouco desfallecidas, non? Penso que ten que darlle a volta, non? Animarse, están tendo erros de lanzamento, empezar a traballar dentro da defensa. Aí esta para de Irene, correr. Agora, bueno, esta xogada xa fala un pouco, non, do estado do equipo. Sí, efectivamente, non lles están salindo as cousas e iso tamén reflíctese en este tipo de situación, ¿no? Bueno, momento tamén que podemos aproveitar para felicitar aos nosos equipos cadetes, o feminino, o masculino, que están xogando os seus sectores en Lanzarote as chicas, en Sison os chicos, e que hoxe conseguiron a súa primeira victoria, non? Seguro que nos están vendo, así que dende aquí damos ya noraboa e os ánimos para os partidos de mañá. Pois sí, a ver cómo siguen os sectores aí, pero bueno, a verdade é que mellorable maneira de
empezar con autoridade o equipo do Pizzería Barato, do cadete masculino, e o Pablo Sieiro, que tamén ten unha empresa moi difícil de Lanzarote. Bueno, o que dicíamos aquí o mesmo, ¿no? Empezar gañando é fundamental. Sí, nunha fase o primeiro partido é clave, non? Pero bueno, penso que Cangas aquí nesta fase de ascenso ten que entender que o golaveraxe tamén importa. As fases de ascenso a plata son torneos moi igualados, non se sabe o que pode pasar ni mañán nin pasado, e hai que seguir xogando, intentando recurtar a diferenza, intentar chegar ao nivel de aula e senón pois, o máis próximo posible. Sí, efectivamente, os goles sempre van a ser importantes, o sea que vamos a animar con forza desde aquí as nosas bravas do país. Aí vai Uxía, golpe franco, e que ademais Cangas non se atopa, pero é que a defensa de aula está propiciando isto precisamente, están defendendo espectacular. Están facendo unha defensa de un nivel elevadísimo. Aí vai Uxía, lanzamento de Uxía fora, vai sacar rápido Alba Badas, pero agora sí non conseguiu facer gol, apresurouse, pero bueno, o tempo xoga a seu favor, ¿no? Tamén son momentos que les poden arriscar, que poden estar máis tranquilas. As prisas, en dúbida, son para a tapería dos Chacha. Nayara que buscaba esa penetración. Boa defensa de Aula. Nayara que vai poñer o balón en xogo con Nai, Goretti, inicio o ataque, Nai, o desmarque de Nayara no pivote, Uxía, golpe franco. A defensa de Aula que sigue rendindo un nivel moi bo, a Cangas estalle costando moitísimo atopar situacións de lanzamento cómodas. De novo balón en xogo, Nai, Goretti, xoga Zoe dende o extremo esquerdo, de novo Goretti. Nayara Costa do central, non atopa pase, queda sen pasos. Aula que recupera a posesión do balón. Non está sendo un partido cómodo para as nosas que non se terminan de atopar. Unha defensa de Aula de un nivel moi alto. Ataca a Naira Gil, o un contra Nayara Pereira, e saca a exclusión. Exclusión para Nayara Pereira. Aula que xogará en superioridad os próximos 2 minutos. Vamos a reanudar o partido. 14 minutos, 13 minutos para a finalización. Xoga outra vez de agora parada de Irene Ríos. De Aula, pero bueno, tamén é verdade que é importante que aparezca Irene para dar confianza a defensa. Xoga desde os Cangas. Vemos como tamén controlada de la González de Zoe nos extremos. Sí, a ver si conseguimos gol neste ataque, que creo que é o que lle falta ao equipo, ¿no? Conseguir un gol que lle dé confianza e intentar levantar esta situación, que se pode, que queda moito partido e que hai calidade no equipo para poder facelo. Pues vamos a ver agora como rouba o balón moi ben Marta Serna. Gol de Marta Serna. Sigue aumentando a renta no Aula Portugal. Máis nove para o equipo visitante. E bueno, agora vemos que desfalecen un pouco os ánimos, pero que dicíamos, hai que seguir, queda moita fase, queda moito partido incluso, e temos que ver como se desenvolve. Aí Laura Magdalena, esperamos que se vea como consigue. Nada, é que é moi difícil atopar situacións de lanzamento cando se xoga dende parado, non hai mobilidade de balón, non se movan as xogadoras. Intentamos xogar pases ás pivotes que son moi difíciles de xogar e
E bueno, penso que Cangas agora está un poquinho fora do encontro mentalmente, non? A ver si consiguen un par de accións positivas que as terminen de animar e atopar ese xogo. Bola de Ángela Perrote, moi boa xogada para un acción por extremo, moi ben definido, polo pau corto ante Irene Ríos. Ese movimento de Laura era bo, pero Uxío a viu tarde. Uxía que penetra 7 metros e 2 minutos por ese encontronazo, ese contacto no brazo esquerdo de Uxía. Os 2 minutos para... Bueno, penso que ellos están indicando a Arriaga, pero creo que non foi Arriaga, non? Non sabemos, ahora miraremos. Bueno, pois ocasión para Cangas para intentar meterse no partido e polo menos reducir esa diferencia ao máximo posible, non? Sí, porque máis é unha losa que pesa moito, vendo outro partido tamén pode darse incluso unha situación complicada en canto ao golaveraje, donde hai que estar sempre con pequenos erra Nayara e agora sí. Nayara Costas. E Dani que vai poñer esa 3-3 e veremos se Aula saca porteiro ou non. De momento mantén, xoga 5 contra 6 e penso que esta de 3-3 debería ser un pouco máis agresiva, non? Esta Aula cunha xogadora menos, hai que intentar ser máis agresiva sobre o balón e sen facer golpe franco, intentar recuperar balón. Defensa presionante, si as mazas das bravas están firmas, pueden recortar unha boa distancia. Aquí vai a lanzar Nayara. Vai Nayara. Lanzamento de Nayara. Tiene velocidade os calesiados a Albaradas. Eu penso que Cangas debería apretar un poquinho máis, non? Levan 2 accións con 4 xogadoras ao Aula que acaban en lanzamento. Hai que apretar máis, que non cheguen a acercarse á área, non? Isto que están facendo agora penso que é moi positivo, que non cheguen nin a lanzar. Somos 2 xogadoras máis. Moi boa defensa agora de Cangas. Irene Ríos. Sí, un pouco que dicíamos, non? Que a fase é moi longa, non sabemos o que vai pasar. Cada gol suma, queda moito tempo. Levan un parcial de 4-0 en apenas 3 minutos. Por aí tenen que seguir. Tempo morto para a Aula e o árbitro que lle levantou o
o pasivo xa directo pola perda de tempo da porteira de Aula, non? Avisou no ataque anterior, neste volveu lanzar o balón lonxe coa intención de perder tempo, os colexiados que sinalan pasivo, está Aula en pasivo, quedanlle polo tanto 4 pases para poder xogar o seu ataque. Tampouco se está topando como Aula, como son momentos que hai que aproveitar sí ou sí. Sí, agora é o momento de Cangas, non? Era o que falábamos, antes estábamos nos aí na lona e agora con estas exclusións metémonos no partido, estamos outra vez facendo unha defensa aberta que sempre fai que a xente este máis activa, que sexa máis proactiva, e penso que esta 3-3 activou as nosas, están máis metidas no encontro e bueno, este é o camiño, non? Sí, agora vamos a ver as bravas, non? Tapería o chata que nos gusta, tenso, rápido, contraataque, contragol, bueno, Aula que buscou o golpe franco, imagino que irá ahora clara ou sí, está facendo un partido espectacular, non? Creo que axudada moi ben pola súa defensa, pero tamén sacando accións de un contra ela, como esta última, e bueno, penso que ata o momento está sendo a xogadora do partido. Vai agora, recupera Cangas outra vez, posibilidade de achegarse no marcador, Nayara corre, busca a circulación de balón, vai Laura, golpe franco, non me canso de dicir que partido máis completo de Natalia Garcés, ataque, defensa, importantísimo, unha xogadora complicada como Laura Magdaleno, está facendo unha grandísima defensa, vai Iria que penetra, lanzamento que volve a para Alba Badas, que 3 balóns tivo Cangas, que 3 balóns. Unha mágoa porque era apretar o encontro, non? Pero bueno, moi boas paradas de Alba tamén, moito mérito a súa actuación. Cangas está agora no camiño correcto, ten que seguir confiando e manter este nivel. Sí, vemos agora como hai 2 minutos para Cangas que sigue recuperando balón, o importante agora é atopar portería, xogar rápido, aí vai Nai, para Laura, golpe franco, é rápido que saca, quere sacar Tapería dos Chacha, Nayara Pereira. Marca xogada Nayara, sale Uxía, Nai, para Laura, volta para Uxía, intenta lanzar, gol de Uxía, que gol, que importante este gol de Uxía Fernández, en este caso no pudo pasar nada Alba Badas, que gol de Tapería dos Chacha, 5 no marcador, soga outra vez, Laura Cultural, por mediación de Naira, e a piques de robar, que pena aí Uxía, lanzamento que erra agora Marta Serna, xoga rápido Cangas, tempo morto de Dani Malvido, faltan 5 minutos,
base. Recordemos que estas rapazas son campeonas invictas na primeira autonómica de Galicia. Moitas delas veñen de xogar un top 8, dando cuartas clasificadas por terceira vez consecutiva a súa xeración. Sí, creo que iso é unha das cousas que está marcando este partido, non? Beso as xogadoras como Iria, como Nai, Uxía un pouco cansas, e quizáis tamén a falta de preparación, non? Desde o pouco tempo, mellor dito, que tiveron para preparar esta fase. Pero bueno, agora están metidos no partido, tienen que seguir con esa idea e ata o minuto 60. Abaixo, perdón, no marcador, 5 minutos. Momentos agora cómodos para o conxunto galego, ainda que todavía queda moito, tamén hai unha diferencia importante, máis 4 para a aula. Recupera Zoe. Bueno, boísima esa acción defensiva de Zoe. Acción defensiva de Zoe boísima, meténdose en ese cruce, lendo moi ben o bote da central. Cangas que xoga para poñerse a 3. Sí, en un momento todavía queda tempo, estábamos a ver, hai uns minutos, a cousa se pode poñer moi ben para Cangas, e vemos a penetración de Nayara. Gol de Nayara, a 3 o balonmán Cangas. E agora sí que estamos vendo Tapería, non, que vimos toda a tempada, activas, con intensidade, buscando ser verticales nas accións ofensivas. Esta defensa que vai ser clave. Sí, vamos a ver ese momento agora. Parada de Irene, que pena ese rechace. Sola de volta a aula, ten calma porque parou moi ben Irene Romero. E agora gol, que importante este gol de Naira. Un pouco máis campo de volta, pero Cangas xoga rápido. Rodríguez de perder, recupera a Iria. Organiza o equipo Nayara Costa, xoga con Nayara. Va Iria aí ao centro, potente o brazo de Iria. Augusto non foi capaz. Marca xogada Laura Magdaleno, va Iria de volta, a buscar un para un. Vai Nayara, que parada agora de Alba Badas. Que parada de Alba Badas, xa perdemos a conta das intervencións que leva. E bueno, estábamos disfrutando dos mellores minutos das bravas, pero os erros de lanzamento tamén penalizaron esta segunda metade, ¿no? Independientemente de que non se atoparon ao principio. Sí, sobre todo estas últimas accións, non, que foi unha mágoa, que estaban ben xogadas e que podían ter apretado un poquinho máis o resultado. Pero bueno, hai que seguir, queda todavía 2 minutos, hai que intentar reducir esa diferenza e queda moita fase. Efectivamente, queda moita fase. Recupera o balón Cangas, vai Goretti, vai rápido Goretti. Balón para Zoe, parada de Alba Badas. Lanzamento de Zoe, que non foi ben de convertir. Bueno, Alba que se está facendo enorme nesa portería, non? Sí, que parada, como xogou aí, como foi con toda baixo, como confiou. E sobre todo aparecendo nos momentos que ten que aparecer. Cando máis está sufrindo o seu equipo, apareceu Alba con esas paradas e mantendo esa renta de 4. Cangas recortar distancias. A picos para recuperar aula. Y luego gol de Franco. 1 minuto de segundos para finalización. Entró en este último minuto Anastasia. Balón para Nayara. Gol de Nayara Pereira. Seguir presionando, vamos a intentar hacer una recuperación por parte de Cangas.
unha mágoa estes receites, non? As paradas de Irene Ríos que non estamos sendo quenes de poder recuperalos e que podían estar significando pois goles en transición. Sí, a ver agora a boa conexión de Arriaga, gol de Arriaga. 5 arriba, Aula Cultural. Vai intentar dos Chata conseguir o seu último gol, non é capaz, quedan 9 6-2, 8, 7, non busca o lanzamento de Aula. Victoria para Aula Cultural, primeira derrota para Tapería dos Chata. No final do partido, resultado, se non me equivoco, idéntico ao do primeiro partido. Celebra Aula Cultural neste primeiro partido de ambos equipos por repasar. No primeiro partido enfrentáronse Balonmano Torrejón e Novas Oviedo, gañou por 5 goles Balonmano Torrejón, agora gaña Aula a Cangas as anfitrioas por 5 goles e vémonos mañán ás 6:30 no pabillón do Gatañal para este segundo partido de fase entre o Tapería dos Chata e o Lobas de Oviedo.